actividades, nas tarefas do fogar e nos cuidados de menores, maiores e dependentes. Escudáronse en que tales cousas estaban contidas nese sexto plan de igualdade, obviando que por moito que teñamos teorizado e incluído medidas, é bastante claro que o importante é que estas se poñan ou non en práctica. E en canto a corresponsabilidade, a Xunta de Galicia non está a facer absolutamente nada. Semella, pois, un tanto absurdo que despois de ter empregado este argumento, hoxe defendan a posta en marcha dunha serie de medidas que xa terían que estar a practicar. Ou que pasa agora coas medidas contidas nese plan de igualdade? Van dar conta aquí do que realmente se está a facer. Como dixe na anterior intervención, non supero dar conta nesa comisión non permanente de igualdade das medidas tomadas. Non sabemos absolutamente nada do que está a facer o goberno, si é que está a facer algo, porque as preguntas quedaron sen contestar. Falamos, por exemplo, deses plans de acción titorial. Aparecen nomeados simplemente nese informe de cumprimento da Lei de Violencia de Xénero, pero non hai datos sobre a aplicación de medidas encaminadas á prevención, non hai datos numéricos, non hai análise, nin hai avaliación do traballo feito. Eso probablemente sexa porque non se fixo prácticamente nada neste eido. Por lo tanto, descoñecemos como valoran vostedes e por que traemos esta iniciativa aquí si nin tan sequera cumplen co contido no plan. Resulta complicado avaliar o efecto do traballo en canto ás unidades didácticas. Somente temos algúns datos respecto a donas de sí e os 365 días respecto a igualdade, pero só se implementaron en 12 centros nun caso e en 10 noutro. Por lo tanto, unha escasa actividade da que tampouco foron capaces de dar conta nesa comisión de igualdade, señora Oviña. Tampouco sabemos nada da adaptación curricular en antigualdade. Citas el informe, pero non sabemos se se tomou algún tipo de medidas. É dicir, a teoría está sobre a mesa, pero se mella que o Partido Popular non ten moita intención de aplicarla nada máis que no papel traendo aquí iniciativas. Salvo alguna excepción, a posta en marcha destas unidades didácticas, digo, francamente, quedase pois moi curto. E salvo disso, as medidas que se están a tomar en todos os ámbitos van, como xa se explicou aquí, en sentido contrario. Non só pola obvia barbaridade que supón a financiación da educación segregadora, repetimos aquí, como xa dimos dito máis veces, que vostedes non aceptan nin tan sequera as sentenzas como o Tribunal Superior de Justiza e continúan a facer o que lle dá a gana o servizo das empresas privadas e daqueles que traballan contra os dereitos das mulleres. Esa falsa liberdade persoal a que se apela, esa falsa liberdade deste sistema, sino que ademais pues, continúase financiando colexios concertados con dubidosa moral, porque efectivamente practican políticas que atentan contra os dereitos e as liberdades das mulleres dentro desa, de confesións religiosas. Pero evidentemente, o peor de todo, a nivel educativo, son os recortes en medios e en persoal. Non se pode pretender ampliar e mellorar o currículo cando estamos a recortar tanto no profesorado de apoio como no da plantilla básica. Recortes que obviamente deixan escaso tempo para as titorías e implementación de calquer programa formativo ou contido a maiores. Vostedes suprimiron tamén prazas orientadoras e orientadores e agora queren descargar sobre a escola a responsabilidade que vostedes non dan suprimindo os medios humanos e materiais. Medios que recortaron tamén suprimindo o Observatorio Galego de Convivencia, verdadeiro coordinador e elemento transversal que funcionaba perfectamente. E despois de eliminarlo, traen vostedes nesta iniciativa ou pretenden un plan de dinamización de medidas formativas. Señores e señoras do Partido Popular, cada vez parece máis que ou vostedes non saben ou descoñecen do que se debate aquí ou simplemente lles dá absolutamente igual e o único que teñen que facer é unha simulación do traballo que non son non fan, sino que fan cada vez máis para suprimir dereitos sociais e servizos públicos.